O 6 e o 7 de xuño, 22ª Mostra de Viños da Ribeira Sacra de Pantón. Achégate a Ferreira e gozarás dun fin de semana de festa no que poderás probar os espléndidos viños de Pantón, acompañado de boa música e diversión cos orquestras Gran Parada e Xacobeo xunto con charangas, gaiteiros e humoristas. O 6 e o 7 de xuño achégate a Ferreira, 22ª Mostra de Viños da Ribeira Sacra de Pantón. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou este mediodía durante a clausura do encontro anual da Comisión Delegada do Consello de Comunidades Galegas o apoio de todas as comunidades galegas no exterior á candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, reflectido nunha declaración elaborada por dita comisión. Foi nun acto celebrado no Parador de Santo Estevo de Ribas de Sil, no que o presidente da Xunta lembrou que a cidade de Compostela, o Camiño de Santiago, a Muralla de Lugo e a Torre de Hércules xa son recoñecidos pola UNESCO. Feijóo reivindicou a Ribeira Sacra como un lugar onde a pegada da natureza e a dos homes acada unha insuperable armonía. Nesta liña referiuse a Santo Estevo e o románico. Ningún lugar máis idóneo para celebrar a xuntanza da Comisión Delegada do Consello de Comunidades Galegas, porque ese románico que salpica de arte a Ribeira Sacra foi noso e tamén foi europeo ao mesmo tempo. É un estilo que vertebra Europa e condensa a devoción que sentiron europeos dos lugares máis distantes. Mediante o románico, Galicia entra en Europa e Europa entra en Galicia. Xusto é que se oficialice unha condición que a Ribeira Sacra xa ostenta. E xusto é tamén agradecervos a todas as comunidades galegas do exterior que decidírades estar aquí e dar o voso apoio firme e unánime á candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade.